un emblema da Mariña para mostrar un bodegón lucense de sabores. Deputación e Apel elixiron o Pazo de Tobar de Lourenzá para presentar as xornadas gastronómicas de outubro, ca estrela destas terras como embaixadora da mesa. Sobre todo invitar a xente que participe nestas xornadas para que poida apreciar a calidade dun produto tan exquisito, tan mantecoso e tan diferencial como é a faba de Lourenzá. Aplaudir este tipo de iniciativas por parte da Deputación, porque non é máis que unha forma de potenciar o que é o turismo gastronómico de toda a provincia de Lugo, de dinamizar así tamén o que é o sector servicios. Faba, ternera gallega. Dirixido sobre todo aos restauradores, esperamos que ca súa maña, sobre todo ca súa cociña, pois ainda lle den máis valor a todos estes produtos. Mel e queixo de San Simón serán os ingredientes cos que deberán sorprender os chefs dos 51 establecementos da provincia que participan nesta iniciativa. Unha forma de pôr en valor a calidade dos nosos produtos. Estamos a traballar con produtos de calidade baixo denominacións de orixen ou IXPs, que é moi importante porque isto danos unha proxección fora do que é o noso territorio para dar a coñecer todos estes produtos. E de demostrar que vivir do campo é posible e xera riqueza. É certo, e aquí tedes un montón de produtos nos cuales se ve reflectido o ánimo, o traballo e eso,